todos y todas. Nos vamos a compartir a proposta do bloque nacionalista galego porque é tan necesario delegar este decreto que incluso o propio Partido Popular recoñece a imposibilidade de que coas súas medidas se acabe co desemprego. Sino como se entende que ese Partido Popular que nos quere gobernar a todos en base a un proceso electoral que todos sabemos viciado por unha lei electoral injusta, diga que para sustentar o emprego hai que utilizar, por exemplo, o que plantea Carlos Negreira, que resalde a Virxe do Rosario, ou que na televisión pública do Estado plantexen que para os desempregados a mellor solución é rezar. Por tanto, se eles mesmos se encomendan ao rezo para acabar co desemprego, teñen claro que a súa actividade política non sirve para acabar co desemprego, sino todo o contrario. Se utiliza o desemprego e os desempregados como arma rosariza e como excusa para novas reformas como este decreto. Este decreto é unha nova reforma laboral, pero ademais é unha amnistía fiscal para moitas empresas e moitas multinacionais deste país. E vou a poñer os exemplos. Pero que ademais vostedes, como este tipo de decretos que non só precarizan o emprego, sino que fai que o emprego sea peor remunerado, están seguindo as recomendacións da FAO e da ONU. Vostedes queren que os nosos traballadores acaben comendo insectos porque o que recomenda a Unión, a FAO e a ONU, para acabar ca fame no mundo. Vostedes queren traballadores con peores condicións laborais, con peores recursos, para que o pouco que hai no conxunto deste país acabe máis dos 4 de sempre. Deses 4 de sempre que teñen multinacionais, deses 4 de sempre que pasean en yate, ou deses 4 de sempre que se pasean cos que teñen o yate para crecer políticamente neste país. E presentan un decreto lei que dinde medidas de apoio ao emprendedor e o estímulo ao crecemento. Cando en verdade deberían de chamarme a ese real decreto, decreto lei de apoio ao traballo esclavo e de como continuar exprimindo a clase obreira para o crecemento dos beneficios empresariais deste país. E é tanto así que na propia exposición de motivos deste real decreto se plantexa que o objetivo non é outro que incrementar o grado de flexibilidade no mercado laboral, por lo tanto, o traballo precario, e o segundo objetivo, axustar os prezos e salarios relativos. Por lo tanto, vostedes están plantexando un decreto donde recoñecen o seu preámbulo que o que queren é flexibilidade laboral, por lo tanto, traballos de merda, traballos absolutamente precarios e ademais, peores salarios. E é tanto así que ponen dúas propostas. A primeira é para traballadores menores de 30 anos, onde se plantexen contratos absolutamente precarios, con menos recursos e con despido libre e gratuito. Vostedes xa conseguiron o despido libre neste país e camiñan na senda do despido gratuito que é o que vostedes queren. Un despido absolutamente que non hai que justificar e un contrato que non está causalizado. Por lo tanto, neste país, con este real decreto, se pode contratar a calquera xoven aínda que ese traballo sea para un traballo estructural da empresa. Pero ademais se introduce unha novedade que é absolutamente aberrante en términos de legislación laboral, que son os contratos en prácticas. Si xa agora é imposible que se controle que os contratos en prácticas teñen unha parte de formación, vostedes agora introducen unha nova reforma que di o seguinte: calquera traballador contratado en prácticas poderá serlo aínda que teña terminados estudios que habilitan esas prácticas vai 10 anos. Por tanto, que sentido ten? Vostedes o que queren é incrementar o contrato en prácticas para que quepa todo e, polo tanto, se poda contratar de forma precaria a calquera. Pero ademais é unha amnistía fiscal, porque co obxectivo de crear emprego vostedes plantexan que aquelas empresas nos dos seus primeiros anos de actividade que teñan beneficios por encima dos 300.000 euros teñan unha cuota reducida do 20%. É dicir, mañan unha multinacional se asenta neste país e ten beneficios multimillonarios e terá que pagar unha cuota reducida. Cando vostedes reducen os impostos ás grandes empresas, o que están facendo é que os impostos aquí solamente se paga Juan Pueblo, solamente se paga a clase obreira. Na mentras perdoan e reducen impostos a grandes empresas como con esta proposta, acaban de subir o IBE e acaban de subir impostos municipais que pagan todos os veciños e veciñas. Por lo tanto, todo este decreto é unha absoluta farsa, non ten nada que ver cos objetivos que plantexen en teoría, sino coa precarización. Cando a solución para o emprego é acabar co abafo do crédito ás pequenas empresas, introducir de unha vez por todas medidas de estímulo e, dende logo, ser capaces de pagar de aqueles emprendedores e ser capaces de que financien os seus proxectos. Cale a realidade? A realidade é que vostedes insisten no erro.
e continúan cunha proposta que o único que pretende é que a crise apague a clase obreira e os traballadores a cambio de peores salarios e peores contratos. E este modelo e esta posición que para vostedes aplican de forma absolutamente insensible porque viven nunha realidade paralela, a min me recorda moito o que lle acontecía a aquela rapaza que era protagonista de unha canción dun dos grandes da cultura deste país, como eran os Suaves. Dolores se llamaba Lola. Cando era Dolores, le daba igual todo, igual que al Partido Popular, e acabou convirtiéndose en Lola e acabar nas catacumbas do sistema. Eu espero que o Partido Popular, pola súa indecencia política e pola absoluta falta de sensibilidade que os problemas deste país, acabe nas catacumbas do sistema e de forma extraparlamentaria. Moitas gracias.